Amizade e compañía, que máis se pode pedir? Dous cuartos de sabiduría e unha amiga ao fin. Un cuarteto de ilusión, tercetía de armonía, pero non compares iso coa amizade dunha amiga. Un ceo claro ou escuro, que máis dá? O importante que sexa unha amiga de verdade. As súas mans brancas ou negras, que máis dá? O importante que sexa unha amiga de verdade. Os seus pais ricos ou pobres, que máis dá? O importante que sexa unha amiga de verdade. Unha amiga é un tesouro que nunca perderás. Se a coidas e a mimas cada día un pouco máis. Por duro que sexa o camiño, ela che vai axudar, porque iso é o que fai unha amiga de verdade.